Non se trata só das molestias derivadas dos malos olores procedentes da estación de bombeo dos Areiros, senón que a emisión de gases nocivos para a saúde xa tivo consecuencias coa aparición de afeccións respiratorias ou o agravamento deste tipo de patoloxías entre os residentes. Xunto cos informes médicos que así o acreditan, os afectados trasladaron á Fiscalía de Medio Ambiente toda a documentación que levan recabada dende que entrou en funcionamento a EDAR, informes policiais e mesmo un estudo encargado polo Concello a unha empresa externa que efectivamente ratificou a emisión de contaminantes por riba dos límites. Como son dilixencias informativas, teñen 6 meses para as partes que lle pideu información darlla. Nós estamos cada día tamén ampliando os nosos papeles, os que lle mandamos xa, polos cales se labreu o expediente, pois con informes médicos que vamos tendo máis, porque claro, hai xente que foi ao médico en un momento dado, pero non pide un informe. Teñen unha receta ou teñen unha cousa, pero estamos intentando pois que os que foron ao hospital, que hai xente que saleu da casa en ambulancia no mes de setembro do ano pasado, pois que lle den un informe conforme, non fai falta que digan que o afectou a EDAR, pero unha persona que saleu así, pois que diga que estuvo tratado. Entonces, todos esos papeles, os da policía local, que por certo se está portando moi ben, que ao principio tiñan así reticencias e tal, estános atendendo perfectamente cada vez que chamamos e veñen as nosas chamadas a mirar que cheira, e pues, para que quede constancia de que isto sigue provocando moitos problemas. Tras case un ano de loita, son poucas as expectativas de conseguir que se traslade a estación a unha zona sen vivendas. Esperanzas coa xente que está levando todo este asunto non temos ningunha. A verdade é que non temos moitas esperanzas porque son uns trapalleiros, non son xente seria. Son políticos, ganan moitos cargos, teñen un cargo moi importante, hai que tratalos de usted e todas estas cousas, pero son moi trapalleiros, mentireiros e fochentos. Sen embargo, si confían en que as actuacións a acometer poidan mellorar a súa calidade de vida. Esixen ao Concello que asuma a súa responsabilidade como a administración máis próxima aos veciños e acometa dunha vez por todas as obras comprometidas. Salimos ca esperanza de que había unhas solucións básicas, pequenas, que se podían acometer antes da gran obra que hai que refacer, porque, según se nos dixo, hai que facer obra que vai a durar un ano, o sea que nos piden paciencia hasta agosto do ano 2018, pero hai unhas obras pequeniñas, como pode ser isto dos sifóns, ou colocar unha arboleda aislante, ou colocar uns paneis, que se dixo xa ali que eso que sí se podía facer inmediatamente. Pasaron 3 meses desta reunión e non se fixo nada. Empezan agora, porque seguimos co revuelo, pois a mover os sifóns ou a poñelos onde os habían roto, están os repoñendo. Que teñan un pouquiño de piedad, que teñan un pouquiño de misericordia, que pensen nos veciños e que se poñan ao lado dos veciños. Na actualidade, o colectivo de afectados conta cunha representación na Comisión de Seguimento da EDAR, creada polo Concello, na que tamén participan a Administración Autonómica e Estatal, un órgano que consideran inoperativo, posto que din non se están a cumprir os acordos alcanzados. Así as cousas, é a espera de que a Fiscalía se pronuncie ao respecto da existencia de 3 posibles delitos contra a saúde pública, o medio ambiente e a ordenación do territorio. Os afectados seguirán a chamar a todas as portas.